día de hoy se constituye la corporación del excelentísimo Concello de Vigo, consecuencia del resultado de en galego. a man alzada, nominal ou secreta. Acto seguido, proclamarase os concelleiros electos que presenten a súa candidatura á alcaldía, é dicir, aqueles que encabezan a lista, aqueles que encabezan a candidatura electoral da súa formación política. No obstante, poderán ser candidatos á alcaldía aqueles concelleiros que encabecen a candidatura a consecuencia das renuncias expresas presentadas polos outros mesmos da candidatura. Renuncias expresas a ser candidato a alcalde, non a condición de concelleiro. No expediente da sesión constan renuncias expresas en ese sentido, das que logo informarase. As formacións políticas, se o desesan, expoñerán ante os concelleiros e ante os cidadáns de Vigo o seu programa de goberno. Escoitados os programas, realizarase a votación de alcalde. Concluída a votación, o alcalde electo xurará ou prometerá o seu cargo, tomando posesión do mismo desde ese momento e recollerá o bastón de mando da cidade. Pois ben, conforme a orden de día expuesto, procede constituir a mesa de idade. A este fin, invito a incorporarse a esta mesa o señor concelleiro electo, don Abel Caballero Álvarez, e a señora concellera electa, Ana Laura Iglesias González. ¡Viva la Muchas gracias, señor secretario. Iniciamos en este momento a sesión constitutiva da excelentísima Corporación Municipal de o Concello de Vigo, convocada no día de hoxe ás 11 horas, de acordo ca normativa legal e en proceso reglado pola norma. Eu quero trasladar primeiro a felicitación a todas as concelleiras e concelleiros que procederán en un rato a tomar posesión, felicitar e desear que, como presidente da mesa de edad, que este sexe un mandato fructífero para esta cidade e para os intereses das viguesas e os vigueses, que son ao final os que nos debemos. O número de concelleiros e concelleiras que asisten a esta sesión son 27, e o número legal de membros da corporación. Existe, polo tanto, quórum para realizar esta sesión constitutiva con a presencia de todas as concelleiras e concelleiros electos. Por tanto, declaro aberta a sesión para a constitución da corporación do Concello de Vigo. No expediente de a sesión constan as credenciales das concelleiras e concelleiros electos, que se corresponde con acta de proclamación do 10 de xunio remitida ao Concello pola Xunta Electoral de Zona.
e o secretario dará conta ahora de cuestiones relacionadas con as actas de proclamación. Tenga a palabra o secretario. Infórmase que, segundo consta na acta de proclamación, teñen renunciado ante a Xunta Electoral de Zona a condición de concelleiro de Vigo e a súa toma de posesión os seguintes concelleiros electos: Elena Muñoz Fonteriz, número 1 da candidatura do Partido Popular; José Ramón Santamaría Barreiro, número 2 da candidatura do Partido Popular; María Ángeles García Míguez, número 3 da candidatura do Partido Popular; Alejandro Pérez Davila, número 5 da candidatura do Partido Popular; Montserrat Otero Oitabén, número 6 da candidatura do Partido Popular; Miguel Fidalgo Iglesias, número 7 da candidatura do Partido Popular; Rocío Fernández Lisa, número 8 da candidatura do Partido Popular; Gabriel Beiro Rodríguez, número 9 da candidatura do Partido Popular; Carlos Sande Amor, número 10 da candidatura do Partido Popular; José Antonio Martín Curti, número 12 da candidatura do Partido Popular; Guillermo Iruega Prada, número 13 da candidatura do Partido Popular; María Fernanda Ruiz Martín, número 14 da candidatura do Partido Popular; Ángel Piñeiro López, número 15 da candidatura do Partido Popular; José Ángel González Vázquez, número 16 da candidatura do Partido Popular; José Ramón Lete Lasa, número 17 da candidatura do Partido Popular; e Marta Fernández Tapias Núñez, número 19 da candidatura do Partido Popular. Infórmase que, en virtud das renuncias mencionadas, a Xunta Electoral de Zona, en la aplicación do sinalado no artículo 182 da Lei Orgánica de Réxime Electoral Xeral, ten expedido credenciais a favor de doña Patricia López Román, número 11 da candidatura electoral do Partido Popular; a favor de doña Teresa Ejerique Mosquera, número 18 da candidatura do Partido Popular; e a favor de don José Alfonso Marlotes González, número 20 da mesma candidatura. Asimismo, infórmase que a totalidade dos señores e señoras concelleiros e concelleiras electos, cumprimentando o sinalado no artículo 75.7 da Lei de Bases de Réxime Electoral, da Lei de Bases de Réxime Local, formularon e presentaron na Secretaría Xeral do Concello as súas declaracións sobre as causas de incompatibilidade, sobre as actividades que desempeñan e sobre os seus bens patrimoniais. Declaracións que teñen sido incorporadas nos respectivos registros públicos de intereses sin que por ningún concelleiro ou concelleira se teña exposto de manifiesto causa de incompatibilidade co cargo de concelleiro ou concelleira. Cúmprese, con iso, a totalidade das obrigas legalmente exigibles para a súa toma de posesión. Muchas gracias. Declaradas as cuestiones legales de sustitución e de renuncia de membros da lista de unha das candidaturas que se presentaron nestas eleccións, constatamos o cumprimento das obrigas legales e, de seguido, continuaremos con a orden do día e, por tanto, procedendo á formulación de xuramento ou promesa do cargo. Cada concelleira ou concelleiro electo pronunciará a fórmula según a norma ante o exemplar da Constitución, según vayan sendo nomeados por esta presidencia. Secretario. Por razones formais, en primeiro lugar, xurarán ou prometerán o seu cargo o presidente da Mesa de Idade e a vocal da Mesa de Idade. En primeiro lugar, don Abel Ramón Caballero Álvarez. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumplir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro do Concello de Vigo con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución e o Estatuto da Autonomía de Galicia. conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira do Concello de Vigo con lealdade a el Rei e gardar e facer gardar a Constitución e o Estatuto da Autonomía de Galicia.
Imos a continuación con o acto formal de xuro prometo do resto dos membros deste pleno. O faremos por orden alfabético e irán procedendo a medida que os vayamos nomeando dende a presidencia. Doña Isaura Abelairas Rodríguez. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira do Concello de Vigo con lealtade a el Rei e gardar e facer gardar a Constitución e o Estatuto de Autonomía de Galicia. Doña Yolanda Aguiar Castro. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira do Concello de Vigo con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución e o Estatuto de Autonomía de Galicia. Don Xaime Aneiros Pereira. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente coas obrigas do cargo de concelleiro do Concello de Vigo con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución e o Estatuto de Autonomía de Galicia. Doña Uxía Dolores Blanco Iglesias. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira do Concello de Vigo con lealdade a el Rei e gardar e facer gardar a Constitución e o Estatuto de Autonomía de Galicia. Dona María Xosé Caride Estevez. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumplir fielmente as obrigas do cargo de concelleira do Concello de Vigo con lealtade a el Rei e gardar e facer gardar a Constitución e o Estatuto de Autonomía de Galicia. Dona María Teresa Ejerique Mosquera. Xuro pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira do Concello de Vigo con lealdade a el Rei e gardar e facer gardar a Constitución e o Estatuto de Autonomía de Galicia. Dona Elena Espinosa Mangano. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira do Concello de Vigo con lealtade a el Rei e gardar e facer gardar a Constitución e o Estatuto de Autonomía de Galicia. Don Xosé Manuel Fernández Pérez. Conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro do Concello de Vigo con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución e o Estatuto de Autonomía de Galicia. Don Gorka Gómez Díaz.
miña concencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro do Concello de Vigo, con lealdade al Rei e gardar e facer gardar a Constitución e o Estatuto de Autonomía de Galicia. Don Jesús Marco González Castillo. Xuro pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas de cargo de concelleiro do Concello de Vigo, con lealdade al Rei e gardar e facer gardar a Constitución e o Estatuto de Autonomía de Galicia. Dona María do Carmen Lago Barreiro. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira do Concello de Vigo, con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución e o Estatuto de Autonomía de Galicia. Don Carlos López Font. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumplir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro do Concello de Vigo, con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución e o Estatuto de Autonomía de Galicia. Dona Patricia López Román. Xuro, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro do Concello de Vigo, con lealtade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución e o Estatuto de Autonomía de Galicia. Don Abel Fermín Losada Álvarez. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro do Concello de Vigo, con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución e o Estatuto de Autonomía de Galicia. Don José Alfonso Marnotes González. Xuro, pola miña conciencia e honra, cumplir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro do Concello de Vigo, con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución e o Estatuto de Autonomía de Galicia. Dona Ana María Mejías Sacaluga. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira do Concello de Vigo, con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución e o Estatuto de Autonomía de Galicia. Dona Oriana Méndez Fuentes. Por imperativo legal, prometo cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira
e gardar e facer gardar a Constitución e o Estatuto de Autonomía de Galicia sen renunciar aos meus principios independentistas e republicanos. Don Francisco Javier Pardo Espiñeira. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro do Concello de Vigo con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución e o Estatuto de Autonomía de Galicia. Don Rubén Pérez Correa. Por imperativo legal, prometo cumprir fielmente as obrigacións de cargo de concelleiro no Concello de Vigo, así como gardar e facer gardar a Constitución e o Estatuto de Autonomía de Galicia sen renunciar á defensa dos meus valores e principios republicanos e socialistas. Don Xavier Pérez Iglesias. Por imperativo legal, prometo cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro do Concello de Vigo con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución e o Estatuto de Autonomía de Galiza sen renunciar aos meus principios soberanistas como nacionalista galego. Don Ángel Rivas González. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro do Concello de Vigo con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución e o Estatuto de Autonomía de Galicia. Dona Patricia Rodríguez Calviño. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira do Concello de Vigo con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución e o Estatuto de Autonomía de Galicia. Don Santos Héctor Rodríguez Díaz. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro do Concello de Vigo con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución e o Estatuto da Autonomía de Galicia. Dona Nuria Rodríguez Rodríguez. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira do Concello de Vigo, con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución e o Estatuto de Autonomía de Galicia. Dona María del Carmen Silva Rego. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente
as obrigas do cargo de concelleira do Concello de Vigo, con lealdade ao Rei, e gardar e facer gardar a Constitución e o Estatuto de Autonomía de Galicia. Unha vez prometido os xurados e os cargos os señores e señoras concelleiras e concelleiros, declaro formalmente constituída a nova Corporación Municipal da cidade de Vigo conforme ás eleccións municipais do pasado 26 de maio. A continuación, e seguindo a orde do día, procederase a elixir o alcalde da cidade. O secretario xeral explicará a fórmula pola que se vai a facer e que se vai a proseguir. Segundo o previsto no artigo 196 da Lei Orgánica de Réxime Electoral Xeral, o procedimento de elección do alcalde é o seguinte: poden ser candidatos á alcaldía os concelleiros que encabezan as súas respectivas candidaturas. O expediente a esta sesión constan escritos de data 13 de xuño dirixidos á Secretaría do Pleno, no que os concelleiros electos, agora concelleiros, don Jesús González Castillo, del Partido Popular, doña Patricia López Román, do Partido Popular, e doña María Teresa Ejerique Masquera, tamén do Partido Popular, comunican a súa renuncia á condición de candidato á alcaldía. Polo que dita condición, nesa formación política, a ostenta don José Alfonso Marrotes González, o ser o concelleiro que, dadas as renuncias, encabeza a candidatura. Será designado alcalde aquel candidato que obteña maioría absoluta do número legal de membros da corporación, un mínimo de 14 votos, e no supuesto de que ningún candidato obtuviese esa maioría, será proclamado alcalde aquel que encabeza a candidatura que obtivo o maior número de votos nas eleccións do pasado 26 de maio. Procedemos, por tanto, a aclarar o sistema de votación para a elección de alcalde. O sistema normal de adopción de acordos nos concellos, neste concello de forma singular, é a votación ordinaria que se manifesta a man alzada. Non obstante, a normativa plantea que se alguén desexe elixir alcalde mediante sistemas de votación ben nominal ou ben secreta, requerirá a solicitude dese sistema por algún concelleiro ou concelleira, e esa solicitude de producirse deberá ser aprobada en este pleno por votación ordinaria. Así pois, formulo a pregunta: solicita algún concelleiro ou concelleira votación nominal ou secreta para a elección de alcalde? Pois non habendo ningunha petición de votación nominal, elixiremos por o sistema de votación ordinaria a man alzada. É agora, por tanto, o momento de a presentación de candidatos á elección de alcalde ou alcaldesa, dado que todos os candidatos son homes, ten que ser alcalde, e, como se dixo, poden ser candidatos todos aqueles concelleiros que encabezan as súas respectivas candidaturas electorales, que son os seguintes: Xavier Pérez Iglesias, cabeza de lista do Bloque Nacionalista Galego; Rubén Pérez Correa, cabeza de lista de Marea de Vigo Son en Común; José Alfonso Marnotes González, número 20 da lista do Partido Popular; e Abel Caballero Álvarez, cabeza de lista do Partido dos Socialistas de Galicia, PSOE. Levantaremos a man os que queramos optar a ser candidatos a efectos de as intervencións e da ulterior votación para alcalde da cidade. Constatada a decisión, optan a elección de alcalde de Vigo
o concelleiro don Xavier Pérez Iglesias, o concelleiro don Rubén Pérez Correa, o concelleiro don José Alfonso Marnotes e o concelleiro don Abel Caballero Álvarez. Este momento no que as formacións políticas e, por tanto, os seus candidatos deben e poden realizar as súas intervencións. Procederemos con orden de menor a maior, como é habitual e marca o reglamento do Concello. Haberá unha única intervención de 15 minutos que serán interpretados con generosidade por esta presidencia, dada a importancia do acto e da presentación de candidaturas. Neste orden, ten a palabra en primeiro lugar o concelleiro don Xavier Pérez Iglesias do Bloque Nacionalista Galego. Ben, bo día. Quero principiar esta intervención expresando o apoio do Bloque Nacionalista Galego ao colectivo de bombeiros da nosa cidade que veñen de realizar precisamente aí as portas unha acción de protesta despois de meses reclamando que se actúe para resolver a súa situación límite. Este reclamo é, na nosa opinión, unha das principais prioridades que o novo goberno municipal que sairá deste pleno debe atender. Asegurar o dereito das viguesas e dos vigueses a termos un corpo de bombeiros suficientemente dotado de persoal para garantir a seguridade de todos e de todas. A cidadanía de Vigo expresou libremente a súa vontade o pasado 26 de maio. Das urnas saiu, como é evidente, un reforzamento da maioría absoluta do Partido Socialista. Mais tamén é claro que as viguesas e os vigueses apostaron colectivamente por unha corporación municipal máis plural, co retorno do BNG, facendo que haxa 4 forzas políticas onde había 3. En democracia, o respeito aos resultados eleitorais é unha condición imprescindível. Por iso, un pleno máis plural, como o que escolleron as viguesas e os vigueses, terá que ser sí ou sí un pleno con máis voces, nunca con menos. Un principio que terá que cristalizar tamén na configuración organizativa deste pleno, porque as 8.461 persoas que votando o bloque elixiron a este concelleiro teñen dereito a ter unha voz propia con plena capacidade para exercer a súa función representativa no que atinxe a participación nos debates e na promoción de iniciativas políticas perante este pleno. Trátase dunha obviedade democrática que, porén, quero remarcar para que ninguén se vexa tentado de adulterar pola vía administrativa un resultado electoral nin de evaluar a traducción institucional e política dos votos de millares de viguesas e vigueses. Respeitando a alargada maioría absoluta que con toda certeza vai configurar un novo goberno municipal, desde o BNG queremos advertir que non se pode confundir esa maioría lexítima e democrática cun cheque en branco, e que o exercicio desa maioría no Concello de Vigo non pode ser un rodete antidemocrático como o que aplica o Partido Popular no Parlamento de Galiza e que todas as forzas diferentes ao PP presentes neste pleno criticamos e combatemos no Pazo do Hórreo. Unha maioría absoluta, por abultada que for, non exime da obriga democrática de considerar as propostas que se formulen por parte de outros grupos. Non é unha licenza para a xordeira institucional, nin tampouco unha bula para actuar con tics autoritarios. O diálogo é un imperativo democrático. Tamén o diálogo entre maiorías e minorías, porque o cometido desta corporación municipal non é gobernar para as 100.000 persoas que votaron o grupo maioritario, senón para as preto de 300.000 viguesas e vigueses. Por iso a pregunta que teremos que responder colectiva e colexiadamente esta corporación municipal nos próximos 4 anos é que cidade queremos construir. Sabendo que a cidade é tarefa de todos e de todas, inda que as responsabilidades non sexan as mesmas entre quen exerza o goberno e a quen lle corresponde a desempeñar a labor de oposición. Desde o Bloque Nacionalista Galego queremos que darmos resposta a esa pregunta exixe, antes de máis nada, que volva a haber política municipal en Vigo, que acabe o permanente pim-pam-pum que definiu o mandato anterior, que se poña fin á confrontación pola confrontación. Nos dixemos durante a campaña electoral que non íamos regresar a este pleno a amazar, se me permiten a expresión, nin contra Abel Caballero, nin contra ninguén. O BNG vimos amazar nos problemas e nas necesidades reais da cidade,
contribuindo con propostas en positivo e con alternativas concretas para que se atenda o que realmente preocupa as viguesas e os vigueses, para que se atendan os nosos barrios e as nosas parroquias. Esa vai ser a nosa perspectiva de traballo durante os próximos 4 anos, achegar solucións en positivo ás necesidades da cidade. Nós dicimos que o Vigo que temos que construir ten que ser unha cidade para o povo, unha cidade de iguais e unha cidade que sexa motor de todo un país. Unha cidade para o povo partindo dunha concepción algo diferente do que é a propia cidade, do que outros teñen sobre a propia cidade. Fronte a quen reduce a cidade a un espazo ou a un territorio, nós concibimos a cidade como unha comunidade humana. E desde esa concepción defenderemos que se poña no centro da política municipal as necesidades e as aspiracións das persoas. Que Vigo non pode ser só dinoseto, luces de Nadal ou actuacións na superficie urbana. Que Vigo somos as viguesas e os vigueses, as mulleres e os homes que traballamos e vivimos nesta cidade. Por iso defendemos un modelo de cidade máis habitável e sustentável, democratizando o espazo público, como logramos facer coas penalizacións da Praza de Independencia ou do Calvario, para que as persoas gañemos espazo sobre os coches para poder gozarmos das nosas rúas e dos nosos barrios. Mas iso exixe tamén de revolucionar a mobilidade na cidade, apostando nunha mobilidade sustentável e moderna, mellorando de maneira sustancial o servizo de autobús urbano, un novo mapa de liñas que conecte mellor toda a cidade, con máis frecuencias e con tarifas máis baixas. O BNG queremos humanizar Vigo, sí, pero humanizar de verdade, desplegando un xiro de 180 grados na política cultural. Unha cultura para o povo, facendo accesível todas as manifestacións culturais ás clases populares e traballadoras, levando a cultura aos nosos barrios e parroquias, recuperando o sen número de programas culturais que feneceron nos últimos anos e afirmando con orgullo que somos cultura e que temos lingua, poñendo fin á exclusión dos nosos artistas e creadoras dos programas das festas, facendo que a rede museística sexa tal e non unha suma de contenedores en contido, abrindo o Centro de Arte Fotográfica de Vigo ou recuperando o Marco como un espazo expositivo para a arte contemporánea, poñendo en marcha a rede municipal de bibliotecas que o BNG comezamos coa Biblioteca Neira Vilas e pulando pola normalización e promoción do uso do galego na nosa cidade a principiar tamén por cumprir a Ordenanza Municipal de Normalización Lingüística nas propias sesións plenarias. Unha cidade reconciliada co seu medio natural, recuperando e aumentando a protección dos nosos montes, do río Lagares e da nosa faixa litoral, declarando Vigo cidade libre de eucalipto e dicindo rotundamente non a ningún novo racheo na ría de Vigo. Queremos un Vigo de iguais, de xustiza social, facendo do combate da pobreza e do empobrecemento nunha cidade que hoxe ten 61.000 persoas en risco de exclusión social e pobreza unha verdadeira prioridade. Sabendo que non imos poder dicir que temos unha cidade humanizada mentre haxa unha soa persoa que se vexa obrigada a malvivir e mesmo a malmorrer nas súas rúas, nun caixeiro ou nun parque. Unha cidade na que non se volva a producir ningún só desafiuzamento máis sin alternativa habitacional digna, como sucedeu onte mesmo no Chouzo, mentras siga habendo 18.500 vivendas baleiras, na súa maioría en mans da Sareb e da banca privada rescatadas con cartos públicos. Unha cidade que non teña os seus servizos sociais municipais colapsados e que diante da insuficiencia de axudas como a Risga que non garanten a subsistencia material poña en marcha unha renda social municipal. Unha cidade con emprego digno e con dereitos, cun concello que actúe con decisión no principal problema social que é o desemprego e a brutal precariedade nunha cidade con 22.000 persoas no paro e na que hoxe, a día de hoxe, hai 10.000 postos de traballo menos que hai unha década, que no 2009. E iso pasa por duplicar o Plan Municipal de Emprego, por potenciar o Vigo Emprega, por crear máis emprego público e por poñer en marcha un plan de choque contra o desemprego juvenil que remate coa expulsión forzosa de millares de mozas e mozos a emigración por falla de oportunidades na propia cidade. Unha cidade de iguais, que aplicando políticas radicalmente feministas atenda o mandato dos masivos 8 de marzo que nos urxen a derrubar dunha vez por todas o patriarcado. Non abonda con feminismo declarativo ou de xestos. Queremos feminismo efectivo, que se despregue en todas as políticas municipais e que poña en marcha novos centros de información para as mulleres, que dote de máis medios
Concelleiros o Centro de Emerxencia e que volva a converter a Casa da Muller nun axente activo para combater o machismo desde a súa raiceira ideolóxica. Fronte á obsesión que padecemos nos últimos 4 anos de empequenecer Vigo, de enfrontarnos contra todos por todo, nós queremos un Vigo referencial, entendendo algo moi importante, que sermos viguesas e vigueses non é nada máis nin nada menos que o xeito de sermos galegas e galegos en Vigo. E por iso nos queremos un Vigo que lidere desde a cooperación a posta en marcha da súa área metropolitana. Por iso queremos facer de Vigo o motor de todo un país, un motor de cambio para Galiza, volvendo ser o seu vigoroso pulmón industrial e converténdonos na capital galega da comunicación, da innovación, da tecnoloxía, nunha vizosa capital galega do futuro. E ese propósito exixe de diálogo institucional, de cooperación, mas tamén de firmeza para exixir con rotundidade que cese a política de abandono que a Xunta de Galiza do Partido Popular aplica contra a principal cidade do noso país e reclamando tamén do Goberno do Estado que atenda dunha vez por todas as necesidades de Vigo. Estas serán, pois, as premisas coas que o BNG contribuiremos a volver a facer avanzar a cidade e a darlle o novo impulso que Vigo necesita. Moito obrigado. Moitas gracias, señor Pérez Iglesias. A continuación, ten a palabra o concelleiro don Rubén Pérez Correa, de Marea de Vigo, Son en Común. Bos días a todos e todas. Benvidos aos novos concelleiros e concelleiras, os que vos incorporades a este pleno. Saúdo tamén os concelleiros con que compartimos a última legislatura, que coido, polo menos, na intención e na reflexión que fai a Marea de Vigo, fomos quen de elaborar política de xeito civilizado, ainda que non o pareza, e ás veces, incluso casi constructivamente entre todos nós e todas vos. Tamén benvidos os familiares, os compañeros das organizacións políticas que están. Grazas especiais aos traballadores públicos do Concello que os están aquí nesta sesión, que permiten que teña un desenvolvemento óptimo. Especial saúdo tamén, e nos sumamos ao saúdo que facía o voceiro do BNG a plantilla de bombeiros de Vigo. Creo que é unha das grandes herdanzas que vamos a ter da legislatura anterior e, polo tanto, terán que resolverse nista. A situación da plantilla de bombeiros é insostible en canto a recursos e persoal e, polo tanto, tamén é insostible en canto a seguridade dos vigueses e as viguesas, que non é un tema menor. Decíamos nós, como Marea de Vigo fai 4 anos, que nós, cando formulamos este espacio e formulamos, polo tanto, posteriormente unha candidatura, que non viñamos aquí a participar en un status quo de forzas políticas, independentemente da correlación de forzas que hubera entón, independentemente da correlación de forzas que teñamos hoxe en día, que nós non viñamos a participar nunha especie de cambio de cromos de papéis entre as forzas políticas municipais. E sabíamos que esa opción, e sabíamos que tomar esa decisión de non participar en determinadas prebendas que durante 40 anos se teñen desenvolvido neste Concello, independentemente de maiorías ou de gobernos de acordos, sabíamos que iso iba a ter un coste político e, por suposto, tamén un coste electoral. Sabíamos que iba a haber unha brunete mediática, sabíamos que iba a haber unha brunete empresarial liderada polas grandes empresas concesionarias que levan anos parasitando os servicios públicos deste Concello, e sabíamos que iso iba a ter un coste político e electoral, pero asumimos ese coste político e electoral, e asumimos en aras de unha coherencia política, de unha coherencia cunha serie de principios de como entendemos o municipalismo progresista, e tamén porque queríamos ser alternativa, non alternancia. Tivemos moitísimas alternancias, pero as cuestións importantes deste pleno, as cuestións importantes desta cidade están sen resolver. E nos queremos, o que vamos a facer aquí, obviamente, un programa de goberno. Nos acabamos de postularnos para ser alcaldes, e, polo tanto, queremos poñer en riba da mesa algunhas cuestións que consideramos que están sen resolver. Obviamente hai un resultado, e nos queremos felicitar a Abel Caballero, o Partido Socialista, un resultado, os mellores resultados construídos seguramente nas grandes cidades deste país. Outra cousa que teñamos a visión diferente de como se construen os resultados electorais. Teremos tempo durante a legislatura para falar de como se construen as maiorías absolutas, de como hai concursos para que se construyan e de como ten que ser a democracia formal.
e nos aí creemos que esta campaña electoral é un exemplo de como non se ten que construir nin moito menos a concurrencia electoral e, polo tanto, tamén a divisoria absolutamente democrática entre o que é ser alcalde e o que é ser candidato. Teremos 4 anos para falar desta cuestión. Son resultados que obviamente dan un marxe de manobra moi alto ao Partido Socialista, que, polo tanto, nos consideramos que, ou polo menos non temos demasiadas esperanzas en que o resultado con 17 e o resultado con 20 cambie radicalmente a maneira de entender democrática do pleno. En Vigo sigue habendo unha desafección política. Non participa unha parte sensible do electorado nos procesos electorais, e a pesar de que rondamos o 35% nas eleccións xerais, nas eleccións municipais baixa o 60%, e se contamos o voto abstencionista e o voto en blanco, chegamos case ao 40% de persoas que non participan nun proceso electoral. Está no reto de todos nós representar tamén a esa masa de cidadáns que non se sinten representados por ningún dos partidos que estamos aquí e que non unha parte menor do electorado que cada vez forma o censo electoral. E, polo tanto, nesa cultura democrática que sempre tivo este Concello, sexamos quen de estar á altura de darlle tamén voz e de darlle tamén representatividade a esa parte. Nos estamos de acordo en que o debate político nesta cidade ten que mellorar. Non o decimos nós, creo que é unha sensibilidade bastante grande. Non creo que sea tanto unha batalla entre partidos políticos, senón como unha maneira de entender os órganos democráticos que estamos hoxe a constituir. Hoxe non estamos nunha coronación, hoxe non estamos na investidura dun alcalde, estamos na constitución dun pleno. O digo porque é importante que sepamos que o que constituímos é o máximo órgano democrático e político que ten esta cidade. Non hai outro. O que pasa co pleno logo é expresión de maiorías ou minorías e, polo tanto, as maiorías constituen o alcalde. O pleno foi frutado completamente de democracia nestes 4 anos. Unha forza política con 3 concelleiros só pudo levar unha moción ao pleno, feito inaudito nos 40 anos de democracia. Só podemos formular un rogo e unha pregunta que é a acción fiscalizadora da oposición ao goberno e, polo tanto, retamos a que se cambie radicalmente esa maneira de entender o pleno e que volvemos a poñer a oposición donde ten que estar, que é a súa función fiscalizadora da acción de goberno. Porque nesta cidade hai unha cidade visible, evidente, cada vez máis visible, ademais cada vez con colores máis estridentes para que sexa máis visible, é unha cidade que non se ve, é unha cidade oculta, é unha cidade opaca, é unha cidade ademais que nos quisemos visibilizar nesta legislatura e que seguramente, ademais agora coa presencia do BNG, seremos tamén capaces de casa dúas forzas dicindo que hai unha cidade oculta, que hai unha cidade non visibilizada. Os que estades na prensa, os que levades máis tempo nos medios de comunicación, lembraredes aquela anécdota do alcalde Portanet, que cando os técnicos municipais lle dixeron que a situación do sumideiro, a situación da rede de abastecemento de auga de Vigo estaba absolutamente desfasada, que facía falta unha inversión millonaria para cambiala, el lle dixo aos técnicos municipais estaban locos como iba a gastar tal cantidad de recursos en algo que non se ve. Iso que pasa nesta cidade. Hai unha serie de cuestións que non son menores para nós, algunhas apuntaba agora o candidato do BNG, nos entendemos ademais que son cuestións que son centrais e que teñen que dotar a política e a acción política deste Concello. Vigo, despois de 40 anos, non ten solventadas as cuestións das infraestructuras e o diferencial brutal entre as parroquias e o centro. É unha evidencia. Hai parroquias que siguen sin centros educativos de 0 a 3 anos. Hai parroquias que siguen sen centros cívicos. Hai parroquias que siguen sen as mínimas estructuras. 40 anos despois de concellos democráticos, o diferencial entre o centro e periferia é evidente. Calquera persoa que teña ou que queira profundizar nisto, só ten que coller os plans de inversión que figuran colgados na web do Concello e facer o cálculo dos recursos económicos que van á periferia urbana e os recursos económicos que van ao centro da cidade. Non o decimos nós, os números, onde mandan os números calan as barbas. E nós pensamos que esas eivas se podían ter solventado nunha situación económica ventaxosa. E ademais, facendo un criterio que para nós cando menos era discutible, pero que podría permitir buscar dotar os barrios e as dotacións que faltan, que non utilizar esa maneira de xenerar superávit para poder meter eso a unha bolsa e logo posteriormente utilizalo en iso que se chama, para nós absolutamente arbitrario, pero que se chama obras financieramente sostibles.
as obras financieramente sostibles son as que viven no tempo, non as que en 4 ou 5 anos temos que volver a actuar sobre esas actuacións, como son a maior parte das humanizacións, senón pensamos as inauguradas no ano 2010 e 2011 que xa teñen actuado libre e a vivenda especulativa e, polo tanto, os concellos están asumindo políticas de vivencia ante a inoperancia das administracións autonómicas. O exemplo disto foi o Concello de Barcelona con 760 vivendas de promoción pública precisamente pola inoperancia do goberno da Generalitat, por certo, gobernado tamén pola dereita. E nós aquí, o que pusemos en riba da mesa e poñemos en valor son todas e cada unha das mocións que este grupo municipal, as temos aquí, as aprobadas e non, este grupo municipal foi quen de poñer en riba da mesa, porque frente á proposta política, frente á proposta ideolóxica, claro que sí, que problema hai en facer propostas ideolóxicas, é que defender un parque público de vivenda é unha proposta ideolóxica, como defender a existencia de un gasto social editado é unha proposta ideolóxica. Fixemos propostas e contra as propostas moitas veces o que recibimos foi descalificación permanente. Pero agora temos unha legislatura que retrata. Non é a mesma legislatura que anterior. Porque nesta legislatura acaban os dous grandes contratos concesionados deste Concello. Nesta legislatura, despois de 25 anos, acaba o contrato do transporte. Nesta legislatura, según se nos decía no pleno, acaba tamén a prórroga de 5 anos de Aqualia. E aí hai que retratarse. Estamos dispostos a seguir permitindo este sistema de transporte absolutamente deficitario, con unha tarificación moi por enriba dos custes efectivos do servicio. Estamos dispostos a admitir que siga Aqualia xestionando un billete que cobra 30 metros cúbicos bimensuais ainda que non se consuman. Estamos dispostos a asumir que sigamos en ter unha comisión de seguimento da contratación pública a pesar de que figura como comisión obligatoria no pleno. Esta é a cuestión que temos que resolver. E nós vamos a ser colaborativos no Concello. Porque queremos, ademais, que os servicios públicos que durante 25 anos estiveron concesionados para nós dunha maneira cando menos discutible, volvan ao público. E se non pode volver ao público, que se nos diga por qué. Por que non podemos ter unha empresa municipal de augas como ten o Concello de Valladolid con 300.000 habitantes? Por que non podemos ter un transporte xestionado 100% íntegramente cunha empresa pública de transporte como ten Santiago de Compostela, como ten Sison, como ten Sevilla, como teñen as grandes cidades deste país? E nese debate nos vai a topar o Partido Socialista e o alcalde Abel Caballero un aliado fiel. Nos outros debates que poñen o Partido Socialista na política privatizadora da dereita do Partido Popular, para nós ese non é o regalo ni moito menos progresista que esperamos para esta cidade. Pero que tamén queremos que nesta legislatura, e vamos a ir rematando en cuestións prioritarias, se resolvan determinadas cuestións que para nós estiveron improvisando durante 4 anos anterior. Porque non sei se saben os cidadáns que o plan xeral se está redactando. E este grupo municipal non recibiu máis que unha pequena memoria, non sabemos cales son as prioridades do plan, non hai constituída ninguna comisión de seguimento, unha comisión de urbanismo como nos concellos que deciden levar adiante o seu planeamento, e queremos saber se, independentemente do oscurantismo que se nos vai aplicar a nós, se lles vai aplicar o consulto da cidadanía, se lles vai a plantexar un borrador do plan xeral a mediados ou cara ao final da legislatura, non vai haber ningún procedimento no que os veciños e veciñas afectados polo urbanismo, como decimos improvisado, poidan ter algún tipo de participación. Non é un tema menor, non é un tema menor. E nós, posiblemente, teremos que facer un esforzo maior, somos 2 concelleiros, antes éramos 3, teremos que facer unha labor pedagóxica moito maior, pero consideramos que este é o debate do municipalismo europeo, este é o debate das grandes capitales europeas que están falando de transporte público, que están falando de remunicipalizar servicios, é o debate, ademais, do urbanismo expansivo que saíu, ademais, que nos deixou prácticamente tocados a economía deste país unha crise do ladrillo, pero este é o debate que temos que afrontar nesta legislatura, ademais, como digo, de cuestións que para nós, que sublinhaba moi ben Xavier, a cuestión da cultura, que pasou nestes últimos anos cos contedores culturais, que pasou coas cuestións que teñen que ver co todo a cantidade de expresión cultural e de cuarto e quinto sector incluso que hai nesta cidade, que nunca se lle quiso dar voz, ni moito menos se lle quiso permitir un sistema de concurrencia cando menos transparente e democrático ás axudas públicas. É unha legislatura, ademais, que creo que todo o mundo sabe que se pode dar unha opción de cambio no goberno da Xunta de Galicia. É evidente a correlación de forzas expresada nas eleccións xerais, e a que é, incluso, a correlación de forzas expresada nas eleccións europeas ou as eleccións municipais, é a que é. E cando se acabe o comodín de Feijóo nesta cidade? Ese se acaba o comodín de Feijóo nesta cidade. E se goberna tamén
o Partido Socialista, obviamente, posiblemente con máis alianzas no conxunto de Galicia. Desaparecen as mocións dirixidas polo Partido Socialista ao Pleno, donde 85% das mocións que o Partido Socialista daba ao Pleno era instando a Xunta de Galicia ou instando o Goberno Central. Ata o Goberno Central, curiosamente, xa desapareceron todas, porque no Goberno Central tamén hai unha concurrencia do mesmo cor. Por lo tanto, aí, independentemente das maiorías, vamos a ter que construir consensos, porque tenemos que dotar de contido político pleno, porque non vai a ser que, como vamos a ter unha coyuntura na que o Pleno do Concello de Vigo ten a mesma cor que a Xunta de Galicia, que o Goberno do Estado e que a maior parte das institucións determinantes nesta cidade, como pode ser o Porto a futuro, como pode ser a Zona Franca ou como pode ser a Diputación, que dotemos de debate cero ao conxunto do Pleno. E nos aí, repito, vinimos aquí a facer política. Fomos absolutamente rigurosos na proposta política e fomos absolutamente leais a cando se nos plantexaban propostas que iban na nosa concurrencia política. Si se pedía unha comisión de investigación por un tema judicial ou se pedía unha comisión de seguimento dunha concesionaria, nos a vamos a votar a presente o Partido Popular, a presente o Partido Socialista ou a presente a Unión Patriótica. Nos dá exactamente igual, porque o que se viu a facer aquí é a facer política de programa. Nos vamos a ser absolutamente, e remato, rigurosos con ese programa electoral co que concurrimos. Está disponible, calquera cidadán pode ter acceso a él. En esa lectura, cada un temos claro que vai quedar retratado nesta legislatura. Esperamos, ademais, que se dote de democracia ao pleno. Esperemos, ademais, que se cumpla a lei autonómica que mandata a constitución de grupos municipais e que di que con 2 concelleiros se poden constituir grupos municipais. Esperemos, ademais, que se nos permita toda a documentación que foi requerida durante esta legislatura e só tivemos silencio administrativo, que na administración pública e entre cargos públicos non é todo legal que debería ser. A colaboración da Marea de Vigo para construir unha política progresista e municipalista é absoluta. A colaboración da Marea de Vigo para construir un sucedáneo de política que non ten nada que ver co mandato progresista que expresou as urnas, dende logo non vai a ter a nosa colaboración. Gracias. Rematada a intervención do señor Pérez Correa, ten a palabra don José Alfonso Marnotes González, do Partido Popular. Moitas grazas. Bos días ás concelleiras e aos concelleiros deste pleno, as autoridades e a todos aquí presentes, familiares e tamén os empregados públicos que fan posible este día e os que día a día tamén prestan servicio ás persoas desta cidade. Queremos, en primeiro lugar, amosar o noso profundo respecto aos miles de viguesas e de vigueses que expresaron a súa vontade nas urnas. Respecto e agradecemento pola súa participación democrática, pacífica e responsable. Non temos outra vocación que a lles de ser útiles e traballar por toda a cidadanía. E por ela, e ao servicio dela, temos un proxecto propio, un proxecto de cidade no que o máis importante serán as persoas. Todas e cada unha das accións deben ir encamiñadas a mellorar a calidade de vida das persoas que vivimos nesta cidade. E por iso, ainda agora mesmo, ponemos o noso esforzo de traballo deste grupo municipal ao servizo deste interese colectivo, ao servizo da cidade e ao servizo do seu crecemento económico e social. Estamos preparados para propoñer iniciativas e tamén para colaborar na resolución de problemas. E para iso, dentro do Grupo Popular, tendemos a nosa man para construir un Vigo plural, innovador, un Vigo social e inclusivo, un Vigo xerador de cultura de vanguarda e un Vigo emprendedor e atractivo para os investimentos e para as persoas. Facendo, ademais, con perspectiva de xénero, que ten que ser transversal en todas as políticas municipais. Un Vigo plural e innovador. A nosa cidade é cada vez máis plural, porque tamén é cada vez máis multirracial, máis intercultural
e máis diversa en todos os sentidos. Somos unha cidade plural, aunque moitas veces as políticas municipales non respondan a esa realidade, sigan sendo as mesmas de sempre e as mesmas para todas e para todos. En Vigo, a integración se ten construído sola, ao marxe da actividade municipal. Temos que poñer fin a eso. Neste mandato entraremos na terceira década do século XXI. Os retos tecnolóxicos teñen impactado na economía, no emprego e no xeito en que as persoas nos relacionamos, en como as administracións prestan os seus servizos. Vigo debe impulsar unha mobilidade sostible, promover nos seus servizos públicos un uso racional da enerxía, debe fomentar as novas tecnoloxías na relación do Concello cos seus cidadáns, coas empresas e cos colectivos. É imprescindible mellorar o rendemento e a calidade dos servizos que prestamos como a enerxía, a conectividade, o transporte e os servizos públicos. Dende o Concello debemos de promover que Vigo sexa unha cidade conectada, unha cidade intelixente, como son xa outras cidades, como son xa os nosos veciñas e veciños e como son xa tamén as nosas empresas. Temos que aproveitar as estrategias que permiten xa, dende un teléfono móvil, coñecer as plazas libres de aparcamento regulado, o estado do tráfico, modificar as frecuencias semafóricas en tempo real, a intensidade da luz pública, o consumo de enerxía e en todo momento controlar o consumo de auga da cidade. Vigo, cidade conectada. Vigo, cidade intelixente. Podemos facer máis. E o podemos facer dende o máis preto para os cidadáns, dende a política municipal, que é a que mellor comprende os problemas da xente. Temos que aunar esforzos, temos que construir un Vigo moderno, un Vigo que lidere, un Vigo que este ao fronte da área metropolitana, que sigue sendo un dos grandes retos pendentes desta cidade, unha cidade que ten que liderar o noroeste peninsular, que ten que liderar Galicia, pero tamén ten que mirar ao sur, que ten que mirar hacia Braga, que ten que mirar ao Porto, que ten que estar na Eurorrexión. Un Vigo plural, aberto, un Vigo cosmopolita. Tamén un Vigo social inclusivo, un Vigo accesible, por suposto, pero que tamén pense nas persoas con diversidade funcional, nas persoas con algunha discapacidade, unha cidade que teña políticas eficaces para as persoas en risco de exclusión social, apoiándose dende logo como xa se fai en entidades e colectivos, pero tamén con políticas e con medios propios, con máis recursos municipais. Vigo ten que ser xenerador de cultura de vanguarda, ten que ser de novo unha factoría cultural. Temos que potenciar o talento creador desta cidade, dende logo apoiándose na rede de museos, que non deben de ser solamente difusores de cultura, deben de ser espazos tamén de creación cultural. En Vigo hai talento, hai que mimalo, hai que darlle espacio, hai que visibilizalo, hai que apoialo. A nosa cultura debe ser parte fundamental da nosa identidade, pero tamén pilar dunha industria turística que abarca diferentes espazos, diferentes realidades, diferentes dimensións e diferentes soportes. Temos que ter unha estrategia propia en materia de turismo e temos que acompasala ao Xacobeo 21, que será o mellor da historia e o que terá máis actividades turísticas e culturais. É unha oportunidade que non podemos desbotar. Como non podemos tampouco dar as costas ao camiño portugués. Cada vez é máis habitual ver na cidade os peregrinos subindo pola avenida de Castrelos, hacia López Mora, pola Seara, e de aí a Tomás Alonso na centro. Estamos de costas esa realidade. É unha realidade cada vez máis intensa, que non sigan pasando de longo pola cidade. A temporada de verán se alonga, cada vez dura máis, e a nosa oferta turística tamén debe incrementarse.
Nese sentido, algún día tendremos que preguntarnos qué está pasando na cocina galega de vanguardia en Vigo e que está pasando ao noso alrededor. Un Vigo emprendedor, un Vigo atractivo para os investimentos. A economía de Vigo crece, con ela tamén crece o emprego, pero non crece a población, nin tampouco crece a población moza. Eso pon en peligro o crecemento económico e o futuro da cidade. Dende o ano 2011, e por primeira vez na historia, Vigo perde habitantes. Temos perdido dende entón 3.600 veciñas e veciños. E o que é máis importante, temos perdido 8.300 persoas mozas, casi o 10%. Temos que dotarnos dunha estrategia demográfica propia. Temos que volver a atraer poboación. Temos que fixar poboación moza. E para ello se precisa vivenda a un prezo razonable e emprego de calidade. Para o primeiro, o máis inmediato será ampliar o polígono de Navia, pero tamén e dende logo temos que dotarnos dun plan xeral de ordenación municipal. Para ter emprego de calidade temos que ter empresas, que as temos, o que non temos é só empresarial. Temos que avanzar na creación dese solo, pero tamén temos que acompañar as empresas que queren investir en Vigo. Non pode ser un inferno burocrático, nin pode ter un custo fiscal. Hai que baixar drásticamente os impostos municipais ás empresas que queren investir en Vigo, creando riqueza e postos de traballo, e temos que reducir a burocracia, porque Vigo ten que ser un concello emprendedor, ten que ser un concello que teña incentivos fiscais, que teña menos burocracia administrativa e que teña maior facilidade para acceder ao solo empresarial. Vivenda. Hai que ter políticas propias de vivenda, como xa as temos na Casco Vello, pero temos que telas non solamente no Casco Vello, temos que telas en toda a cidade. Temos que ter un patrimonio municipal de solo para a construcción de vivendas de protección pública. Necesitamos políticas tamén dirixidas ás persoas mozas, a 78.108 persoas menores de 30 anos que viven nesta cidade. Hai que apoialas. Porque se lle damos as costas, elas lle darán a cidade. Finalmente, a eliminación da violencia contra as mulleres é un reto de toda a sociedade, unha tarefa conxunta que require unha actuación unitaria e coordinación, colaboración e cooperación, sempre con respeto ao réxime de distribución competencial en todas as accións que se desenvolvan, posto que o traballo que se realiza para conseguir a súa educación implica multitude de asentes dende o sector público, dende o privado tamén. Necesitamos un consenso institucional, político e social que mostre sen fisuras o compromiso de todas as institucións coa sociedade viguesa para alcanzar os acordos que permitan avanzar na erradicación da violencia contra as mulleres que nos avergoñan. Así o si a cidadanía viguesa no seu consulto, xa que nesta materia só conseguimos avances se hai un compromiso integral de todos os ámbitos para seguir impulsando, como xa se fai, este asunto prioritario. El Vigo, o Concello, ten que liderar ese compromiso. Somos conscientes de que en uns minutos este pleno será presidido por un alcalde socialista con toda a legitimidade. Ten todo o noso respecto. Ten tamén a nosa disposición para responder aos retos aos que a cidade se enfronta. Seremos unha oposición seria, constructiva, responsable, firme e propositiva. Pero o certo é que chegou o momento de poñer as bases dese Vigo moderno, innovador, social, inclusivo, emprendedor e generador de cultura de vanguarda. Chegou o momento de colaborar, de facer achegas, de establecer un diálogo coa cidade. Doutro xeito, non será posible afrontar os desafíos do futuro.
Máis nada, moitas grazas. Muchas gracias, señor Marrotes González. Rematada a intervención do candidato a alcaldía polo Partido Popular, me corresponde a mí, como candidato do Partido Socialista, a intervención. ¡Calle caña, alcalde! Quería, en primeiro lugar, volver a agradecer a presencia de as persoas que están aquí neste pleno. E quería, ademais, mostrar a miña satisfacción por ser candidato a alcalde de Vigo. Por cuarta vez consecutiva. Por cuarta vez consecutiva. Pero quería, en primeiro lugar, reseñar aos ciudadanos de Vigo falar na democracia. Falar donde se fala, na democracia, na expresión do seu voto. E lle deron a lista que eu encabezo o 67,6% dos votos. Mais de 100.000 votos acadou a lista que eu encabezo. Significou que pasamos de 17 concelleiros a 20. Lle deron ao Partido Popular o 13,7% dos votos. Significa que pasaron de 7 concelleiros a 4. Lle deron a Mareas o 6,9% dos votos. Baixaron de 3 a 2 concelleiros. E lle deron ao Bloque Nacionalista de Galicia o 5,6% dos votos. E lle deixa entra neste pleno unha persona, un candidato desa formación política. Os datos son contundentes, inapelables. Pero compre reflexionar un pouco máis, en voz alta, todas. Porque eu levo encabezando estas listas dende o ano 2007. Na primeira vez subimos a lista que eu encabezada no ano 2007 un punto con respecto ao ano 2004. No 2011 subimos ao 34%, 5 puntos con respecto ao 2007. No ano 2015 subimos 17 puntos con respecto ao ano 2011 e no ano 2019 subimos 16 puntos con respecto a fai 4 anos. En estes 12 anos, a lista que eu encabezo pasou de 44.000 votos a 101.000. Gañou en este período e obtuvo 57.000 votos máis, que significa haber incrementado o apoio cidadán no 128%. Subidas consecutivas. Única ciudad en España que en 4 eleccións consecutivas viu incrementar o apoio cidadano hasta estes niveles. Porque o 67,6% significa o maior respaldo ciudadán que tuvo ninguna lista na historia da democracia española de unha gran cidade de España. A maior. Por contra, ao tempo que a lista que eu encabezaba subía consecutivamente en 4 eleccións, a lista do Partido Popular experimentaba a dirección contraria. E baixaba do 44,1 de 66.000 votos, 44,1 baixaba ao 42% no 2011, perdía 2 puntos. Baixaba 22 puntos do 2011 ao 2015, 33.000 votos menos. E baixaba ao 13%, e, por tanto, 7 puntos, 8.000 votos nas últimas eleccións. O Partido Popular baixaba consecutivamente en todas as eleccións que se foi presentando desde o ano 2007. E perdía o 70% dos seus votos. O 70% dos seus votos. Marea se presentaba no ano 2015 e
tiña 16.000 votos, 16.227, 11,5%. 4 anos despois, ano 2019, perdía 6.000 votos e baixaba ao 6,9%. E o Bloque Nacionalista Galego subía en estas últimas eleccións un punto escaso, 0,8 mil votos, pero perdía dende o ano 2007 20.000 votos nesta cidade. Por apoyarte a ti, capullo. Por eso algúns teñen que ver o que dicen os ciudadanos. Algúns teñen que escoitar o que dicen os ciudadanos. Algúns teñen que mirar para a democracia. Porque saben o que sucede? Sucede que os cidadáns de Vigo, canto máis gobernamos e máis nos coñecen, máis nos votan e máis nos apoian. Por iso, a cidade falou alto e claro. 20 concelleiros para a lista que eu encabezo, 4 concelleiros para a lista do Partido Popular, 2 concelleiros para a lista de Mareas e un concelleiro para a lista do Bloque. Porque, que sucedeu en Vigo en 12 anos? Pois unha gran transformación da cidade, que deu lugar a este apoio masivo. A este apoio masivo. 1000 rúas humanizadas. Un cambio sustancial de toda esta cidade, apreciado por toda a cidade. En Madrid, na Operación Madrid Centro, humanizaron unha rúa. En Vigo 1000. 175 parques infantiles e macroparques infantiles feitos para os máis xóvenes. 80 parques de maiores. 8 máis 11 reformados novos pabellones deportivos. Falta o de Matamaca, a Xunta de Galicia non nos deixou facer. Todos os campos de fútbol de Vigo reformados e actualizados. 3 novos centros de agua e 3 novas piscinas. 1000 becas de inglés. 1000 becas de inglés cada ano para que as nenas dos nenos de Vigo estudien inglés. 40.000 xóvenes facendo deporte apoiados dentro do Concello. 5 novas escolas infantiles con coste para cada ciudadán de a mitad das escolas infantiles da Xunta de Galicia. Cando chegamos había 4. Ahora hai 8 e pronto a 9ª. Pero marcha a Escuela de Música, a Escuela de Danza, a Escuela de Artes e Oficios, a Escuela de Teatro, a Escuela de Música Folk que tra, a máis importante escola de música tradicional de Galicia que empezou a funcionar no mandato dos que estamos aquí. Apoio a 2 sinfónicas, 9 bandas de música, un gran orfeón, Coral Casablanca, 40 corales, 40 grupos folk do maior nivel de Galicia apoiados dende este Concello, son de seu, un dos grandes grupos de folk da historia de Galicia. E un novo museo, a Pinacoteca, e a rede de museos, funcionando con a dinamización do Museo Marco e unhas grandes exposiciones xa establecidas en esta segunda etapa, liderando esa forma de cultura de Galicia, ou un novo auditorio Mar de Vigo, que era un dos grandes sonos desta cidade, ou mesmo o arte na rúa, con medianeiras e arte e pinturas nas rúas, para que podan ser disfrutadas por todos os turistas. En este modelo que nos está convertindo é un exemplo de arte na rúa en Europa. O mesmo facer os comedores escolares nos colexios de Vigo que os necesitaban, o mesmo ter que cubrir patios de recreo de Vigo, de colexios públicos que a Xunta de Galicia non está cubrindo. O mesmo haber aberto en plena crisis este goberno un albergue público en esta cidade dotado de camas, comidas, cenas de atención aos que estaban nas rúas cando non chegamos. Pero outras cidades de Galicia, gobernadas por o BNG, gobernadas por Mareas e gobernadas por o PP, non hai ningún albergue público municipal aberto. Pero tamén becas de comedor, 5.000 becas de comedor e de libros que a Xunta de Galicia actual cancelou cando tomaron posesión. E é o Concello de Vigo que ten que cubrir as becas de comedor de nenas e de nenos que non teñen recursos na súa casa para comer nos colexios. O mesmo o apoio procedente na dependencia, o mesmo Cedro, o mesmo 60 cuidadores de barrio, cuidadoras de barrio que se están encargando de atender a soledade de tanta xente maior de Vigo.
O mesmo os comedores sociales, todos os comedores sociales de Vigo, apoyados en exclusiva polo Concello. O mesmo atención a banco de alimentos, o mesmo programa de canguros, o programa de infancia, os mesmos cheques sociales que pagan 700 facturas de aluguer para que non haya 700 desaltos en esta cidade. O mesmo 600 facturas de enerxía que paga o Concello de Vigo a 600 familias que necesitan. O mesmo 500 axudas de alimentación a 500 familias que non teñen recursos para mercar comida. O Concello de Vigo, na máis importante política social que se aplica en España. Pero en planes de empleo, Vigo emprega, plan de emprego, 23.000 empregos creados en este momento. Obras públicas actuando de contraciclo e xerando empleo na construcción nas épocas complicadas de caídas de empleo, aplicando as políticas activas que significaban dedicar recursos públicos a obra, reformando a ciudad, mellorando a ciudad, xerando dúcias e dúcias de miles de empleos. Pero mesmo apoio ás empresas, o apoio ás empresas de Vigo, as iniciativas, a capacidade de xerar, o emprendimento, esta forma activa de estar ao lado desta cidade que é un fenómeno da naturaleza na xeración de emprego e na xeración de economía. Pero tamén depuradora, a gran depuradora construída, aquel sono de Vigo, funcionando, e por primeira vez na historia temos unha bandeira azul na playa de Samil, hasta ahora contaminada por aquel lagares que outros gobernos anteriores deixaron baixar contenedor. E agora temos o río Lagares recuperado e funcionando, e camiño a camiño e outros urbanos, e un zoo en transformación, e mesmo donde había unha vía dun tren, unha senda verde para pasar, para caminar, para andar en bicicleta, na zona de travesía de Vigo, na zona de test máis deprimida desta cidade. O mesmo os carriles bici, o mesmo 26.000 plazas de campamentos de verán cada ano, e mesmo CIES Patrimonio da Humanidade. Esta historia de medio ambiente que queremos funcionando de forma continua. Pero en igualdade, aí, en esa pared, hai unha pancarta que preside este Concello. Vigo en contra das violencias machistas. E aí seguirá, mentre sexa preciso. Pero 1,5 millón de euros de orzamento municipal en apoio a mulleres maltratadas. 3 veces máis que o apoio da Xunta en esta cidade en loita contra o maltrato. Porque en loita contra a violencia machista aí seguirá Vigo sempre. Empleo a mulleres maltratadas, 40 mulleres traballando en este Concello para dar salida económica a esa situación tan terrible. E aí seguiremos. Pero co Vigo vertical, en esta nova dimensión de cidade, na modernidade do século XXI, en esta modernidade de escaleras mecánicas, de rampas, de ascensores que ahora neste momento fan daquela ciudad tan difícil e tan complicada o desenvolvemento das novas tecnoloxías para leválo adiante. E aí seguiremos con unha nova universidade, porque desde eu sou alcalde me encarguei de que a UNED, a Universidade de Educación a Distancia, estuvera en Vigo e tuvera 1.100 estudiantes en el paseo carrera. Non nos lembramos ali en Vigo, pois ahora está aquí. Pero bibliotecas, unha biblioteca, non. Mar de Vigo con 450, Neira Vilas, Bouzas, Navia da apertura a próxima semana, Teixe en construcción e a Biblioteca do Estado en marcha. Unha nova forma de entender a cultura en Vigo, pero en marcha a actuación urbanística. En marcha non só o plan xeral, sino a aplicación da Lei Vigo para resolver un problema tan serio desta gran industria que é Citroën, o mesmo a ampliación de FEBE, o mesmo a estación do tren de alta velocidade, o mesmo o PTL reformado, o polígono industrial de Balaídos, o polígono de Regaré, o polígono de Crucero e o polígono de Montana, para que ninguna empresa marche nunca máis de Vigo, para que todas teñan suelo nesta cidade. Os novos desarrollos no plan de ordenación provisional. Pero, turismo, esta revolución que hubo nesta cidade, porque estamos nas rutas turísticas de España e de Europa, por primeira vez na nosa historia. E aquela pata tan importante, porque tiñamos unha pata de industria, tiñamos unha pata de universidade, tiñamos unha pata de industria naval, de pesca, e nos faltaba turismo. E en este momento, Vigo ten unha situación de turismo na que os fines de semana se colga o de completo para o turismo da cidade. E isto significa emprego. E o fenómeno de
a Navidad, da Reconquista, dos conciertos de Castrelo, do Marisquiño, que algúns querían levar fora de Vigo, seguirá sendo unha gran plataforma de exportación de turismo a Vigo. E CIES Patrimonio da Humanidade, que seguirá sendo. Por iso, te agradezco tanto ao mundo da hostelería que me fixera un reconhecemento, simplemente para seguir marchando xuntos en esta recuperación de patas de economía en esta cidade. E mesmo habíamos un aeroporto, porque non hai unha gran cidade industrial e de economía que non ten un aeroporto. E por eso estamos dando esa batalla e ganamos. O aeroporto de Vigo ten rutas a tantos lugares e a pesar de que algúns siguen subvencionando outros aeroportos de forma opaca, e intentaron cerrar o aeroporto de Vigo. Pero ao mesmo tempo, finanzas saneadas. As finanzas máis saneadas de España. Eu, cando cheguei a este Concello, tiñábamos unha deuda de 66,5 millóns de euros. 4 anos despois, tiñábamos deuda cero, superávit, cumpríamos techo de gasto, éramos os primeiros e máis rápidos pagadores a proveedores que tiñamos os impuestos máis baixos de Galicia e seguramente de España. Porque cando alguén fale de nivel de impuestos, que vean os impuestos que teñen nos sitios onde eles gobernaron. Que vexan como son os impuestos en Coruña, en Santiago ou en Ferrol. En Vigo, os impuestos máis baixos e a presión fiscal máis baixas de Galicia. Os primeiros en España de conseguir deuda cero. E temos que dar unha gran batalla por comercio. Por o comercio tan dañado, por as redes, por internet, por Amazon, por estes novos métodos, e temos que facer que o pequeno e mediano comercio ilustre e inunde esta cidade e así que vertebrando. Por iso non aceptamos proxectos apoiados pola Xunta de Galicia de levar o suelo industrial de Vigo para Mos para vaciar esta cidade de comercio. Non o vamos a aceptar nunca. Pero claro que ocupamos espacio, claro que ocupamos, e que o Concello de Vigo e o alcalde de Vigo preside a Federación Española de Municipios e Provincias con 8.126 asuntamentos e concellos. Presidimos 8.126 concellos en toda España. Si eso non é presencia de España, me gustaría que alguén dixera cal é a presencia. Pero que somos un modelo. Tanto que temos un Premio Nacional de Comercio Interior, Premio de Traballo da Policía en Violencia contra a Violencia de Xénero, Premios Smart City Ciudades Inteligentes, Semana Europea de Mobilidade, Premio de Ciudade Inteligente, 6 escobas de platino, mención especial da Unión Europea, de Europa, en Access City Award da Unión Europea polo proxecto de Vigo Vertical. A OCU nos declara a segunda cidade máis limpia de España, Premio de Boas Prácticas de UNICEF, Premio de Consello Superior de Deporte, mellor proxecto de iluminación decretado por Inxeñeiros de Galicia, Administración Electrónica, Premio de Integridade na Contratación Pública, finalistas para Buen Goberno e Integridade en este mismo ano, Premio COCENFE en Discapacidade, Premio Ciudadanos polas becas de inglés, Premio Buenas Prácticas en Drogodependencia, Premio CENIS en Administración Electrónica, en Turismo Familiar, mención especial de premios de Unión Europea, Europa Nostra, por recorrido sensorial en castelos en toda España, premios de Transparencia Internacional declarando Vigo a cidade máis transparente de España, cidade de Ciencia e Innovación polo Ministerio de Educación para cidades de máis de 100.000 habitantes. Isto é o reconocimiento desta cidade, porque somos un modelo seguido en toda España, e somos un modelo que toda España debe seguir. Pero temos máis, e que cando chegamos, esta cidade buscaba un xulgado do mercantil, conseguido, un registro mercantil, conseguido. Hubo quen intentou deixarnos sin xulgados e sin administración de xusticia en Vigo, reposta. O auditorio de Mar de Vigo se está en municipal e con unha grande biblioteca, a depuradora construída en realidad, abastecimento de agua, o estudio en marcha ca cooperación do Goberno de España, estación do AVE, as buras situadas e construíndose, saída da autopista, se inicia no outono. AVE, adjudicada a declaración de impacto ambiental para aquel tren de alta velocidade solo desta cidade. Aeroporto, funcionando e con voos a tantos lugares. Avenida de Madrid, conveniada e a punto de empezar. Biblioteca de Estado, informada xa para construir a Biblioteca do Estado en Vigo. Murallas de Castro, licitado polo Goberno de España. Conexión en Buenos Aires, en estudio para facer. Novo juzgado do social e un aparcamento no hospital. Álvaro Conteiro.
Pero en 12 anos pasaron máis cousas. En 12 anos pasaron máis cousas. Porque en 12 anos, dende a Xunta de Galicia se nos intentou estrangular. E a veces que a cooperación do goberno do Partido Popular en España, un ataque á Caixa de Aforos de Vigo, intento de peche do aeropuerto, negativo trasvase de emerxencia, paralización do AVE, pactar con Gallardón a supresión do Partido Judicial de Vigo, ningunha obra nas 8 grandes viales da Xunta de Galicia, planes de empleo igual para Vigo que para municipios de 5 e 10.000 habitantes, paralización da autovía en túnel a Porriño, un hospital privado en lugar dun hospital público en esta cidade, centros de atención primaria pechados en lugar de abertos. Nos obrigan a pagar autobuses a xente de fora de Vigo, obrigan a pagar centros de día da Xunta, guarderías da Xunta, saneamento da Xunta e por usar as presadeiras que construiu esta cidade. Queren levar o campo de fútbol de Celta a Mos dende a Xunta de Galicia e queren levar o suelo industrial para Mos. Intentan bloquear o proxecto CIES Patrimonio da Humanidade. Estes días está vendo un gran festival de música en Santiago de Compostela pagado 2,5 millóns de euros por la Xunta de Galicia e en Vigo, primeira ciudad de Galicia, 0 euros para festivales. Apoyan sinfónicas en Coruña, Santiago e unha sola sinfónica de Vigo. Nos dixeron que non o plan Parejo, nos paralizaron a área metropolitana, non nos dixeron facer o pabellón de Matemás, pistas de atletismo, accesos a Párroco Don Camilo, un colexio, e paralizaron 11 grandes obras. E saben que tocan 4 anos novos. Tocan 4 anos jubilarios a esta ciudad. E toca continuar máis rápido que nunca. Vamos a humanizar todo Vigo. E deixeme só que lle diga que en este momento, ahora, están en marcha en Vigo máis humanizacións e as eleccións xa foron que en toda a democracia nesta ciudad. Máis obras en marcha ahora que en toda a democracia desta ciudad, obras por valor de 64 millóns de euros para facer carriles bici, humanización de Cameles, estrada provincial, pabellón de Quirós, pabellón de Romil, Serafín Avendaño, Roupeiro, Heraclio Botano, 120 asfaltados en parroquias, 120 asfaltados en parroquias, estrada do Porto, a maior inversión que se fixo nunca en unha parroquia na historia da ciudad, a Vía Verde, 2 pabellóns embalaídos, a calle Aragón humanizando, a calle Gregorio Espino, aceras manteras, campos de fútbol, humanización de escolas públicas, cubrir colexios Canicouba, de Ferreira, humanización de Coutadas, reformar zona de Martín e Chegaray, Camiño Real en Beade, aparcamentos en Teis, humanización Luís Taboada, Carral e Vitoria, se lembran? Humanizados por o último goberno antes de que Chegaray, 12 anos despois non valía para nada e hai que repetiros. García Olloqui, Alameda de Compostela. Pero estamos humanizando e iniciando Gran Vía, García Barbón, Rosalía, a zona de Rosalía de Castro, Candeán, novo estadio de Balaídos, E seguiremos facendo as festas de verao, os concertos, e seguiremos co AVE, que é unha demanda absolutamente indeclinable en esta cidade. O dixen cando o Partido Popular nos paraba o AVE, e o digo ahora que Pedro Sánchez, presidente do Goberno de España, e deu luz verde e está en construcción. Pero estamos coa nova estación en marcha con o novo goberno de Pedro Sánchez e con a salida da autopista en marcha con un convenio firmado co goberno de Pedro Sánchez e abastecimento de agua co goberno de Pedro Sánchez e a autovía en túnel a Porriño con unha empresa facendo estudio informativo en marcha co goberno de Pedro Sánchez e a Biblioteca do Estado en Vigo en marcha co goberno de Pedro Sánchez e o aeroporto Bous. E seguiremos con CIES e con becas de inglés e este bravo iremos ao aeroporto e veremos salir mareas vermellas de nenas e nenos de Vigo, todos iguales. 1000 que van a estudiar inglés en Inglaterra. 1000. Cando eu era neno, cando eu era pequeno, en Vigo, estudiaban inglés os fillos dos donos das fábricas, as fillas dos donos das fábricas. Ahora, estudian inglés os fillos e as fillas de todos os cidadanos de Vigo, sexa cal sexa a súa situación económica. Esta é a revolución viguesa. Esta é a forma de entender esta cidade e a política social, pero seguiremos en un proxecto feito pola cidade para a cidade. E sabemos que temos un problema de aparcamentos, por eso vamos a facer no ambulatorio de Teis, no mercado de Teis, no barrio de Cura, no Casco Vello, na zona de Cánovas, na Praza do Rei, no Álvaro Cunqueiro, faremos un segundo aparcamento para que nadie teña que pagar os aparcamentos de pago cando caiga enfermo da Xunta de Galicia, o mesmo en multas. Isto é un proxecto total de ciudad. Isto é un proxecto extraordinario. E eu teño que agradecer de forma infinita as ciudadanas de Vigo, a xente de Vigo, que foron os grandes colaboradores durante este toque. A cada un e a cada unha dos ciudadanos de Vigo. E teño que agradecer o apoio continuo
e o fortalecimento deste goberno desta cidade para que sexamos o que somos, un exemplo en toda España, un modelo a seguir, manifestado por tantos e tantos grupos de tantos e tantos tendencias políticas distintas. E quero rematar dándolle gracias ao equipo que me acompañou durante todos estes 12 anos, porque sin elas e sin eles non sería posible hacer isto adelante. Por eso, muchas gracias a todos os que durante estes mandatos estiveron con nuestro facendo cidade. E nós seguiremos en estes 4 anos facendo o que sabemos facer, consenso social, consenso nacional, consenso con todas as mulleres que somos de Vigo. O que levamos facendo durante tanto ano, porque as cidades se construyen con os cidadáns ao lado, con os cidadáns caminando con cada unha e cada un de todos nós. Moitas gracias. Muchas gracias. Rematadas as intervencións, les volvo a lembrar que o sistema de elección do alcalde vai a ser el sistema ordinario a man alzada e, como é natural, hai solamente a posibilidad de votar a un de os candidatos. Iniciamos a votación. Votos a favor do concelleiro don Xavier Pérez Iglesias. Un voto. Votos a favor do concelleiro don Rubén Pérez Correa. Votos a favor do concelleiro don José Alfonso Marnotes González. Votos a favor do concelleiro don Abel Caballero Álvarez. Realizada a votación, obtense os seguintes resultados. Votos a favor do concelleiro don Xavier Pérez Iglesias, 1. Votos a favor do concelleiro don Rubén Pérez Correa, 2. Votos a favor do concelleiro don José Alfonso Marnotes González, 4. Votos a favor do concelleiro don Abel Caballero Álvarez, 20. Realizada a votación, queda proclamado alcalde da cidade de Vigo Abel Caballero Álvarez do Partido dos Socialistas de Galicia PSOE, ao ter obtido 20 votos, maioría absolutísima. Señalado no artigo 118 do Real Decreto Legislativo 781/1986 do 16 de abril, debe proceder a prometer usurar o cargo para o que ten sido elegido. Prometo, pola miña conciencia e honra,
cumprir fielmente as obrigas do cargo de alcalde da cidade de Vigo con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución e o Estatuto de Autonomía de Galicia. Me corresponde como alcalde electo desta cidade facer discurso de toma de posesión. Concelleiras, concelleiros, autoridades, miñas donas e os meus señores. É a política municipal en Vigo. É a da cercanía, a de escoitar a xente, a de pensar xuntos e facer xuntos a cidade, e sumar as nosas intelixencias para decidir xuntos o que queremos facer, onde camiñar, onde traballar, onde e como construir o noso lecer, como vivir a nosa cultura, onde e como mover o deporte ou a vida saludable. É a nosa posición conxunta de toda a cidade sobre o medio ambiente, ou a inmensa política social que decidimos solidariamente xuntos en todo Vigo. É a nosa decisión de que ninguén quede ladeado nas esquinas do infortunio, ou a nosa decisión de mellorar a educación e o ensino. En Vigo, creamos nestes 12 últimos anos un novo modelo ciudadán de política municipal. Decidimos reconstruir a cidade e estamos conseguindo. Quixemos facer de Vigo a cidade da calidade de vida, dos servicios eficientes e adecuados nunha cidade limpa. Mas cando chegamos, no ano 2007, Vigo era unha cidade descuidada, triste, gris, secada, pesimista. Nestes 12 anos, todos xuntos, demos un gran cambio e transformámola nunha cidade de luz, chea de cor, amable, con visión de futuro, optimista e con inmenso orgullo de ser o que somos, orgullo de ser de Vigo. E todos xuntos, acabamos de decidir o 26 de maio seguir adiante con unha cidade humanizada, cos centos e centos de rúas humanizadas para as persoas, para a xente, os avances da sostenibilidade, rúas do século XXI para ser vividas, respiradas e disfrutadas. En toda a cidade, no centro, na periferia, nos barrios, nas parroquias, e niso seguiremos nos vindeiros anos. Transformamos as rúas que levaban décadas sin atender, e mesmo tivemos que reconstruir tantas rúas que gobernos anteriores a nós presumían de haber humanizado. Tivemos que humanizalas de novo
porque o feito por gobernos anteriores foi extremadamente deficiente. E construímos unha nova xeración de macroparques infantiles como poucas cidades no mundo están a conquerir. Parques de maiores ou parques verdes, a cidade verde. A cidade olívica, que só tiña 2 oliveiras, mas agora contanse por centos en toda a urbe. E niso seguiremos. Pero agora, co Vigo vertical, ascensores, escaleiras mecánicas, rampas mecánicas, estaremos na cabeza dunha nova mobilidade en Europa. E como fixemos sempre, a decisión será de toda a cidade. E farémola donde, ao ritmo que construímos e construiremos modos modernos de desplazarnos. E será a cidade quen decida como, cando e donde. E os novos modos de deseñar o tráfico ou o transporte público, a demanda ou taxis compartidos nunha cidade segura. Un Smart City, unha cidade verde e intelixente, con tecnoloxía de última xeración xa neste momento en funcionamento. E o tempo de os carrís bici, dos patinetes, da senda verde na vía do tren ou dos novos parques na Miñoca, na Finca Matías, en Ribadavia ou na Plaza Elíptica ou a Gran Vía con ramplas e a Porta do Sol e o Nilo. Aparcamentos en Teis, Cascobello, Bouzas, as avenidas, cos novos espacios recuperados no Cascobello, no barrio do Cura, na Panificadora. O solo industrial no PTL, en Baleiros, en Recaré, en Cruceiros, en Montana. Mais e máis deporte de base. Os novos pabellóns deportivos, os campos de fútbol, de béisbol, de rugby, máis running, máis axudas, máis apoio ao deporte na cidade. E o novo gran estadio de Baleiros en marcha será terminado. Nova dimensión da cultura e da educación, museos, orquestas sinfónicas, bandas, corales e arte urbano nas medianeiras en toda a cidade, cos sendos bellos solares, con novos espacios de conexión e disfrute da cidade. Un novo modelo de facer cidade, como espacio de convivencia e ocio. O que bonito está Vigo. Nas expresións coloquiales se suman a tecnoloxía e a modernidade emerxendo como un continuo espacio de satisfacción e convivencia amable. E abrimos unha nova universidade, que antes había que desplazarse fora de Vigo a UNED, as bibliotecas en todo Vigo, a Neira Vilas, Bouzas, Navia, Mar de Vigo e en breve, como se dixe, a Biblioteca Municipal de Teis e a Biblioteca do Estado. E as cada vez máis e máis becas de inglés, máis de 1000 mozas e mozos de cada curso. E unha gran onda viguesa aterrará cada ano en Inglaterra, xeracións enteiras, hasta ahora 8000 falarán galego, español e inglés. E ao mesmo tempo, o apoio á Universidade de Vigo, aquela na que tiven a honra de editar, se hai máis dun cuarto de século, o discurso inaugural como catedrático máis antigo da Universidade. E o comercio, o turismo, a hostelería, o emprego, as industrias, a pesca, os gabinetes profesionales, o porto, a zona franca, o Vigo da economía que seguiremos apoiando. En Vigo hai que ser alcalde da economía, ao servicio da produción, da fabricación e do emprego, como xa fixemos nestes anos e seguiremos facendo, ao lado de Consomar, de Navalia, do Naval da Industria, da consolidación do solo industrial para que a industria non emigre nunca máis de Vigo, estando sempre ao lado do investimento e do avance tecnolóxico, a seguridade e estabilidade política da cidade. E a nova revolución da atracción do turismo, o Nadal, as festas de Vigo, o Maresquiño e CIS Patrimonio da Humanidade, lle pese a que lle pese. As boas finanzas que temos débeda cero, superávit, pronto pago, administración 4.0 nos garanten o avance e dá resposta a todo. A herdanza que recibimos, como xa citei, foi mala, moi mala, con 66 millóns de débeda e unha administración lenta, ou se transformouse nas finanzas máis saneadas de España. E os grandes retos, o AVE directo a Madrid, a estación do AVE, o abastecimento de agua, a autovía en túnel a Porriño, a Avenida de Madrid como gran acceso á cidade, a Biblioteca do Estado, todos os asumimos, os demandaremos e os conqueriremos. Pero agora, con aliados apoiando. Agora, ca Diputación, con Carmela Silva, ao lado de Vigo en apoio permanente. A zona franca, con David Regades, alexada xa a zona franca das aventuras políticas leixos da cidade e agora, felizmente, centrada en Vigo. E o apoio do actual goberno de España. O avance será inmenso. Vigo será imparable, como nunca sucedeu hasta ahora en esta cidade. Os últimos 12 anos se foron excepcionales, máis que nunca. Nunha
democracia avanzada, nunha cidade que participa en un tempo continuo de decisión, de aportación de ideas, de propostas e de proxectos. Cada 4 anos votamos, pero cada día e todos os días en Vigo participamos. É a nova e tan viva democracia. É o novo modelo dunha sociedade avanzada e dinámica con presencia e participación permanente de toda a cidade na política municipal. É o novo modelo Vigo. E agora, as xentes de Vigo camiñamos xuntas. Sentimos o noso cariño conxunto pola cidade, porque convivimos nela, porque o noso espacio común é a cidade. E sentímonos orgullosos de ser de Vigo, orgullosos da cidade que estamos a construir todas e todos xuntos. E seguiremos xuntas e xuntos. Mais os falsos e as falsas profetas seguirán falándonos de outros intereses superiores e seguirán con as súas mensaxes falsas de espurios conceptos de país, de privilexios de outras cidades que veñen de atrás, de que outras cidades deben ter prioridades, porque sexan capitales ou por outros artificios. Nos falarán de que primen outras circunstancias políticas mesmo a Xunta de Galicia, pero sempre o dirán buscando o seu interese particular e non representarán niso a Vigo. E os falsos profetas seguirán vaticinándonos todos os males se non somos obedientes cos que sempre mandaron desde outros lugares. Pero nesta cidade, agora, sabemos moi ben da nosa forza. Vigo sabe moi ben da súa forza, da súa importancia, do seu orgullo. Sabe que quere liderar tantos e tantos proxectos de Galicia e de España, porque nese espacio, Galicia e España, queremos destacar. Somos un modelo, somos un exemplo de actuación política municipal en todas partes. Hoxe mesmo, a atención de tantos medios de comunicación de toda España porque queren coñecer e saber o que sucede en Vigo. E tempos atrás, nin tan siquiera Vigo ocupaba a atención local. Hoxe, nos atenden e nos entenden en toda España. E aí imos a seguir. Porque Vigo preside a Federación Española de Municipios e Provincias. É a primeira entre os 8.126 ciudades e municipios de España. E os falsos profetas enviados de outras latitudes seguirán nos dicindo que mellor obedecer e pagar. Pagar os altos cánones de agua nos encorodeiras ou mesmo os autobuses urbanos e non recibir investimentos. Ou asistir a novos intentos de enganar a esta cidade. Algúns, que hai moi poucas semanas decían que Vigo iba mal, moi mal, hoxe non están aquí. E os novos din outras cousas que dentro de pouco tempo tamén cambiarán. E algúns fixeron unha lista electoral que despois cambiaron. Non era unha lista de verdade. Pero nós, a cidade, sabemos que xuntos somos fortes e imbatibles. E non nos van a parar. E seguiremos facendo este gran proxecto, Vigo, xuntos, traballando xuntos, divertíndonos xuntos, sorreíndonos e saludándonos polas rúas. E falaremos da cidade, de como queremos que sexa, e seguiremos xuntos porque esta política local, a da cercanía, a da modernidade, a da nova cidade, é unha cuestión de todas e de todos. Por iso, o noso triunfo, este resultado que se obtuvo o día 26 de maio, que non ten precedentes na historia da democracia das grandes ciudades de España e seguramente en ninguna gran cidade de Europa, é un triunfo de todas e de todos. Non é un triunfo dunha formación política, non é un triunfo de unha lista electoral, nin siquiera do seu cabeza de lista, non. É o triunfo de toda unha cidade que decidiu durante 12 anos que quería ser o que é, o que quería facer. E fixemos xuntas e xuntas. E sabemos que en outras ocasións políticas decidiremos en función da nosa lexítima preferencia ideolóxica. Pero aquí, na cidade, importan nosas personas, o noso proxecto conxunto, e isto é o máis relevante. Queremos seguir xuntos. Queremos pensar e construir a cidade xuntos. E acordarémonos da historia da cidade, das nosas familias, e miraremos ao futuro dos nosos xóvenes e atoparemos a nosa bandeira, a nosa forza e a nosa querencia. A miña é o infinito agradecimento á cidade, ás xentes de Vigo que me deron un inmenso apoio, ás xentes de Vigo que me elixiron como alcalde e me confiaron unha parte tan importante da súa vida.
e farei todo por corresponder a esa confianza, con traballo, con dedicación e con tanto afecto. E sempre, o primeiro, Vigo, o primeiro, a cidade e o primeiro, as nosas xentes de Vigo. Viva Vigo! En rematada a investidura, se levanta a sesión. Muchas gracias.